o estudio que se fixo e agora este catálogo é un grande proxecto. Coeditado este catálogo por dúas mulleres e logo acompañados como coautores e coautoras por outras moitas persoas que nos cederon o seu estudio, o seu análisis, o seu coñecemento. Temos unha enorme potencia, temos que ter a capacidade de poder analizar novos usos que nos permitan que sea tamén unha fonte de riqueza mantendo a biodiversidade. Este catálogo naceu do convenio entre a Diputación de Pontevedra e o CSIC. Naceu para dar a coñecer as variedades locais que se conservan na Misión Biolóxica de Galicia, que é moi importante para conservar a biodiversidade das variedades que temos aquí tradicionais. Cando planteamos o tema na Diputación, enseguida les pareció interesante, atractivo, de repercusión social e de interés para a provincia, e por iso, o meu maior agradecimiento para a presidenta, para Carmela Silva, por confiar en lo que hacíamos, por el interés mostrado. Poner de acuerdo a todos los científicos que están debajo de este libro para que aporten, digamos, los resultados, los datos, etcétera, de sus más de 30 años de trabajo en muchos casos, pues no es fácil, no es una tarea fácil. Esta colaboración non remata co que fixemos no 20 e no 21, senón que vai a ter continuidade no 22.